Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información. Hoxe é luns, día 16 do mes de marzo. Estamos na radio e na televisión municipal de Cerceda. Imos a falarlles hoxe principalmente, por exemplo, do acontecido este pasado sábado en canto ao aniversario, o 50 aniversario do Colexio Cruce. Miraremos, escoitaremos unha reportaxe dos discursos dos que ali, en este caso, asistiron. Falaremos tamén da solicitud de renovación de nova plaza ou sustituto de renovación ou de nova plaza da Escola Infantil Os Pillavans, que comenzou onte xa o plazo. Falaremos de a inscripción para o partido de baloncesto, que de novo volve a organizar o Concello co Básquet Coruña, e falaremos de un servicio de orientación e asesoramento no centro de día, das exposicións que se poden ver tanto sobre a Vía Verde como sobre arte gráfico, ese curso de socorrista que vai haber de xeito intensivo na Semana Santa en Cerceda e das axudas do Plan Líder para empresas e emprendedoras no rural. En canto ao tempo, mellor dito, antes do tempo, os resultados da fin de semana dos deportes, repasaremos todos eles e, en canto ao tempo, pois para mañán seguiremos con tempo anticiclónico e con temperaturas que subirán e poden chegar ata os 20 grados na nosa zona. Este pasado sábado se conmemorou o 50 aniversario do Colexio Cruce de Cerceda. Unhas 600 persoas invitadas e con entrada conmemoraron o aniversario do centro. Dende xa 1 da tarde comenzaron as intervencións a cargo da actual directora do Colexio, Raquel Beira, e tamén o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. Estivo tamén presente a directora xeral de Ordenación e Innovación Educativa da Xunta, Judith Fernández, tamén unha exdirectora do centro, que estivo moitísimos anos, ata 29 anos, como Milagros Trigo, e unha representante do alumnado, que é Elena Pena. O remate dos diversos discursos, alumnos e exalumnos, mestres e exmestres puxeron en este caso a socialización entre todos, pero como decíamos tamén, alumnos e exalumnos puxeron a nota musical para despois ser partícipes dun xantar con reencontros, como decíamos, fotos, exposicións históricas, de fotos históricas ou visitas guiadas. O evento desenvolveuse baixo carpa e principalmente de pé. Destacar, por exemplo, como decíamos, a exdirectora, 29 anos, Milagros Trigo, que foi directora durante 29 anos e da súa man desenroláronse moitos programas europeos. Por ese motivo, o aula de polos creativos leva o seu nome con unha placa que descubriu nesta festa do 50 aniversario. A directora xeral de Ordenación e Innovación Educativa, Judith Fernández, expuxo que o colexio continúa recollendo numerosos premios autonómicos e nacionais e desenrola moitas iniciativas relacionadas coa cooperación, o emprendemento, a ciencia e a tecnoloxía. O discurso máis emotivo e máis divertido foi o do alcalde Juan Manuel Rodríguez, que comparou o acto con un concerto do Rolling Stone pola rapidez que se esgotaron as entradas, e tamén evidentemente falou como anécdota da súa casa familiar que está pegada ao centro, e el mismo como exalumno lembrou cando a súa nai, Guillermina, que nos deixou fai poucas datas, se lles escaparon 2 cochos que deixaron os nenos sin recreo. Tamén preguntou se seguían abertos boquetes no muro que se usaban para pasar dende a súa casa, que confesou incluso haber utilizado algunha vez sendo alcalde. Pois imos a ver unha reportaxe dese acto. O noso compañeiro Manuel Iris estivo ali e escoitamos o que decían nos discursos estes diferentes persoeiros. Faime moita ilusión veros aquí a tanta xente que forma parte dos 50 anos de historia do Colexio Cruce. A moitas e moitos non vos coñecía. Eu cheguei ao centro hai pouco, en setembro de 2018, e só desde o pasado 1 de xullo teño a honra e tamén a responsabilidade de ser a súa directora. E digo honra con toda a sinceridade, porque son moi consciente de que este centro é o que é grazas a moitas persoas que estiveron antes ca min e que lle dedicaron unha parte moi importante da súa vida. Se hai algo que distingue o noso colexio é a súa proxección europea. Grazas aos proxectos Erasmus+, Milagros, impulsou unha visión aberta ao mundo que fixo que Cerceda
soe en moitos recunchos de Europa. O noso alumnado viaxa, comparte experiencias, abre a mente e trae Europa ás nosas aulas cada ano. E iso non é casualidade, é froito dunha aposta valente e dun traballo constante de moitos anos. Tamén vivimos momentos complicados, a pandemia ou o ano pasado, como moito recordaredes, cando un temporal levou por diante boa parte do tellado. Foi un momento intenso de preocupación, pero tamén un bo exemplo do que somos capaces cando traballamos xuntos. A directora Gema, persoal docente e non docente, familias, alumnado, administración, ninguén se rendeu e aquí seguimos máis fortes. Pero para min, se algo define de verdade o CPI o Cruce, é o ambiente que se respira dentro. Aquí traballamos con profesionalidade, pero tamén con humanidade. Levámonos ben, apoyámonos, rimos xuntos, ás veces choramos e, en moitos casos, non somos só compañeiras e compañeiros. Hai amizade e iso nótase. Nótase no trato próximo co alumnado, no clima familiar, na confianza que se crea día a día. Un centro educativo non só se mide polos seus resultados, tamén polas relacións que construe. Grazas a todas as persoas que fixestes posibles estes 50 anos, grazas ás direccións anteriores, ao profesorado, ao persoal non docente, ás familias e, por suposto, ao alumnado, que é o verdadeiro protagonista desta historia. E moitas grazas a todas e a todos por vir e compartir este momento. Eu corroboro as palabras de Raquel, porque este centro tuvo sempre moi bo profesorado. Non destaca solamente en proxectos europeos, sino que destaca en música, premios en Cantareliña, destaca en música tamén panxoliñas e cantos de Nadal. Non nos podemos esquecer tampouco dos premios de Correilingua, de clases sin fumes. Bueno, o Colexio de Cerceda destacaba sempre por os seus premios e por o seu ben facer. O máis importante de todo é o profesorado que contou este centro e a suerte que tuvemos de atoparnos aquí, e tamén o alumnado, porque o alumnado era brillante. Foi o placer máis grande disfrutar das viaxes cos alumnados de Cerceda. Eso non hai que pagalo. Hoxe é un día moi importante porque celebramos 50 anos de historia do CPI o Cruce. Dende que supen esta nova habrá un ano, non puiden evitar pensar na cantidade de alumnos que antes que a miña xeración pasaron por as mesmas aulas, cadeiras, xogaron no mesmo patio ou estuveron polas mesmas escaleiras. Tamén penso en que será agora desos nenos e nenas que cada ano, dende hai 50, comezaban cheos de nervios e ilusión unha etapa inolvidable, na que se rodeaban de amigos e amigas e despertaban curiosidade por todas as novas cousas que aprendemos e experiencias que vivimos. Esas persoas sodes todos vós, as que hoxe recolledes a vosos fillos e fillas á saída do colexio, e vós, os que hoxe é a primeira vez que volvedes aquí dende que rematastes cuarto da ESO ou octavo de XB. Por eso é un día tan importante para os alumnos actuais, porque sentimos un gran orgullo ao pensar que todos vós algún día pasastes por esta gran escola. O colexio, ao longo dos anos, cambiou. Agora está cheo de novos métodos de aprendizaxe, novas tecnoloxías, pero hai cousas que non cambian. Como que durante medio século seguimos xogando nos recreos, rindo e falando nas clases. Os profes tamén seguen coidando de nós e animándonos cada día. Por eso, en nome de todos os alumnos que algún día formaron parte desta longa historia, quero dar gracias a todas as persoas que contribuíron a que este colexio non sexa un simple edificio, senón un segundo fogar, un lugar seguro onde crecer e aprender, porque dentro destas paredes aprendemos cousas máis importantes que matemáticas ou lingua, cousas como a respetarnos ou a compartir. Igual que compartimos unha longa historia que une mediante unha cadena pasado, presente e futuro. Porque hoxe pensamos no pasado con nostalgia,
pero mañán miraremos ao futuro con ganas de que no CPIO Cruce se sigan cumplindo soños. Que este aniversario non sexa só un recordo do pasado, sino un impulso hacia o futuro. Un despertar dese orgullo que todos vós levades dentro por haber estudado nun colexio tan maravilloso e cunha historia tan longa. Feliz 50 aniversario e grazas por enseñarnos tanto dentro e fora da aula. O certo é que estar aquí foi case como vir a un concerto dos Rolling Stone, porque nos últimos días toda esa demanda que había de entradas para poder compartir ese momento era sintomática e, sobre todo, era un reflexo da importancia que ten este evento para a sociedade cercedense, para todos e todas nós. Ao final, o que estamos celebrando son 50 anos dunha institución. E as institucións, ante todo, é o que tamén hoxe poderemos comprobar con moita facilidade, están compostas por persoas. E na miña breve pero experiencia intensa, non cabe dúbida, levo comprobado que as persoas móvense por moitos motivos, non nos equivoquemos. Por intereses, por agradecementos, por principios, non cabe dúbida, pero se hai algo que nos marca é a identidade. Por iso hoxe pola mañán, cando almorzaba e pensaba que vou ir contar aí ao Colexio do Cruce, decía, vai-me ser bastante difícil non saírme un pouco da liña institucional e recoñecer que son o veciño que máis preto vive dela, con permiso de miña avoa e de meu pai que está ali presente. Esa proximidade, o feito de que miña nai en paz descanse, durante moitas décadas tivera aquí unha librería a que todas e todos, ou moitos de vós, acudíades, o feito de que este sexa o segundo lugar despois da miña propia vivenda, nunca máis tempo pasei, sen dúbida creo que tamén marca o proceder dunha institución, esa proximidade, porque esa proximidade, insisto, vertébrase a través da identidade. Por iso eu vivín aquí grandísimas experiencias. Hoxe unha persoa comentábame, ainda siguen aí os boquetes que se abrían a través dos muros que hai entre o colexio e a túa casa para subir ao colexio? Sí, siguen os boquetes. E confeso algo, dende que son alcalde xa subín algunha vez por aí. Non estaba traxeado, pero si subín algunha vez por aí. Recordos como o feito do día que nos escaparon 2 porcos e se suspendiu o recreo. E mirábamos todos pola ventana e estaba a miña nai, a máis o conserxe Antonio, e decían todos, por culpa dos porcos de Juan. Ou o mero feito dun día no cal estábamos xa moi preocupados porque tiñamos un gato que levaba 6 días que non viña pola casa e chega Josefa a limpadora e dime, un gato blanco co rabo negro é voso? Dixenlle, sí, é noso. Pois está aquí nunha aula, levaba encerrado 6 días. Entonces, esa convivencia, esa proximidade, sen dúbida, é un feito distintivo que marca de modo inevitable a nosa postura, non? A postura institucional, esa postura que hoxe vimos aquí a representar, eu neste caso, como presidente dunha institución que desde logo sempre estuvo preto do colexio, tratamos de que así sexa e podo comprometerme a que o seguirá sendo. E ao igual que fixen mención de miña nai, é de xusticia facer mención de digna lista, que ten por aquí a filla, a Mariluz, pero non pudo estar, que tivo aí durante moitos anos un quiosco ao que tamén acudían nenos e nenas deste colexio, que cruzaban aquí neste recinto. Dito iso, está claro que hoxe é un día alegre, é un día de sorrisos, é un día de calma, pero tamén as crises e os días que non son tan bonitos nos enseñan moito, porque son os que desentrañan, os que articulan máis o noso modo de ser. En crisis como fai un ano, aí é cando hai que dar a cara, aí é cando hai que arrimar o ombreiro e aí é cando se demostrou a gran trascendencia que, sen dúbida alguna, ten a comunidade educativa. Unha comunidade educativa que con moita dignidade se mobilizou e defendiu os intereses deste colexio. Un colexio que, non nos equivoquemos, está cumprindo 50 anos. E iso conleva, inevitablemente, está claro, unha serie de deficiencias que hai que tratar de ir paliando. Polo tanto, o impulso inversor a nivel autonómico, que dúbida cabe, ten que permanecer e ten que ir corrixindo esa serie de cuestións que, insisto, está claro
que ten que pasar nun colexio que, como este, ten 50 anos. No que nos respeta, como Concello de Cerceda, eu si podo anticipar a iso. A nosa dedicación, o noso impulso absoluto ata onde as competencias nos permitan, e moitas veces moito máis alá, e desde logo convidarvos a que disfrutedes moito dun día como este, que vai estar cheo de sorpresas, cheo de reencontros. Eu teño que decir que todas as persoas que vin hoxe as vexo tan novas como as vía cando viña ao colexio, máis que nada porque iso tamén me sirve de consolo para min. E nada, disfrutade moitísimo, moitas gracias por todo o trato e por toda a organización que houbo por parte do colexio, e bo día a todos e a todas. A Consellería, que pode decir do CPI o Cruce? Bueno, pois eu estiven apuntando neste papeliño, e o que podo decir é que o CPI o Cruce ten sido sempre un exemplo do sistema educativo de Galicia. Un centro absolutamente destacado en moitísimos ámbitos, porque aquí se falou, Milagros nos comentou algunha das experiencias que viviu o centro, por exemplo, todo o desenvolvemento de proxectos europeos, de participación con distintas universidades e demais. Pero son moitos os ámbitos no que este centro ten traballado intensamente e ten destacado, porque teñen sido moitos os recoñecementos e os premios que este centro ten recibido por parte de distintas institucións. Simplemente dúas cuestións. Primeiro, un agradecemento nome da Consellería por estes 50 anos de bo facer, por ter situado a Galicia e o seu ensino fora de Galicia nun lugar destacado, e, dende logo, un desexo, que sigades sendo así, que sigades sementando boas relacións. Aquí se ve, xa o dixo o alcalde, xa o dixo Milagros, xa o dixo a directora actual Raquel, aquí se ve que entre todos os que forman e formaron parte desta comunidade queda algo, e apetece vir a celebrar aquí o 50 aniversario. Moitos parabéns a todos, que celebredes hoxe, desfrutedes desta xornada de encontro e de recordo, e a seguir así. Moitas gracias. Precisamente, seguindo a falar do colexio, este vai a renovar a cuberta a partir do mes de abril. Así o confirmou o conselleiro de Educación, Román Rodríguez, que visitou o Colexio Cruce fai 2 semanas. Van a renovar a cuberta do centro escolar e comenzarán a primeira quincena do mes de abril, nunha actuación na que, en este caso, invirten ao redor de €500.000. Máis temas, imos a falarlles agora de, seguindo cas novas locais, e despois de falar do Colexio Cruce, imos a falar da renovación ou solicitude de nova plaza da Escola Infantil Os Pillabáns, que lembren, gratuita dende os máis pequenos ata que remate o ciclo. Dende onte ata o 15 do próximo mes de abril está aberto o plazo de solicitude de renovación da nova plaza ou de nova plaza para a Escola Infantil Os Pillabáns para o vindeiro curso escolar 2026-2027. A documentación precisa que se debe axuntar xunto co modelo de solicitude é a que poden atopar vostedes na páxina web do Concello www.cerceda.org na sede electrónica. Esa documentación debe de ser presentada a través da sede electrónica do Concello ou, se queren, presencialmente no rexistro xeral na planta baixa da Casa Consistorial. Tamén poden facelo nos servicios sociais do Concello, que está na terceira planta da Casa Consistorial. De novo, insistimos, en horario de mañán. Se queren ter máis información, poden acadala no Departamento de Servicios Sociais. Poden chamar por teléfono ao 981 68 60 68. Falamos agora dese partido de baloncesto que poden acudir de novo de xeito gratuito xóvenes de ata 18 anos do Concello. O sábado, día 11 do vindeiro mes de abril, o Concello, en colaboración co equipo Básquet Coruña, volve a invitar a xóvenes ata 18 anos a ver o partido de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Obradoiro de Santiago. Ambos, na segunda categoría do baloncesto nacional, están xogando por recuperar, voltar á Liga ACB. En este caso, o Básquet Coruña vai primeiro e o Obradoiro de Santiago vai segundo. O partido será ás 7 da tarde dese sábado, día 11 de abril, no Coliseum da Coruña. A inscripción está aberta e as plazas son limitadas. Son gratuitas, pero limitadas. Deben de inscribirse nun enlace web que atoparán na páxina web do Concello,
www.cerceda.org ou nas súas redes sociais. Se alguén ten algunha dúbida, tamén poden chamar o teléfono do Concello 981 68 50 01. Falamos agora de vamos a falar dun servicio de orientación e asesoramento que poden atopar no Centro de Día de Cerceda. O Centro de Día e Fogar Residencial de Cerceda, que está no Acevedo, organiza un proxecto comunitario de orientación e asesoramento dirixido a familiares de persoas maiores dependentes. Este proxecto comunitario ofrece orientación, asesoramento e apoio psicosocial a familiares de persoas maiores dependentes para mellorar a súa calidade de vida e facilitar o cuidado no fogar. Incluye información sobre recursos, formación en cuidados, acompañamento emocional e xestión de axudas para reducir a sobrecarga do cuidador. Se basa principalmente en saber escoitar, apoiar e acompañar. Tamén, se queren, poden pedir cita previa no teléfono 981 68 5209, que é o teléfono do Centro de Día de Cerceda. En canto ás exposicións, lembren que anunciamos a semana pasada que xa poden ver unha exposición sobre a Vía Verde, que poden ver esa exposición nos accesos do albergue da estación na parroquia de Queixas. A exposición, que repasa en detalle as rutas da Vía Verde de Compostela a Tambre-Lengüelle, así se chama, que se puxo en marcha pola Diputación da Coruña, pretende promover e achegar a vía máis longa de Galicia, composta por diferentes paneis informativos e ubicada, como decíamos, na estación de Cerceda, en Queixas, ao lado do albergue. A Asociación de Concellos da Vía Verde, Compostela, Tambre-Lengüelle, impulsa este proxecto expositivo para mostrar unha nova identidade gráfica e as aperturas de perfis oficiais en redes sociais ou Wikilog, entre outras actuacións levadas a cabo co obxectivo de promover e difundir a Vía Verde, que en este momento comunica Cerceda con Oroso, pero que en breve comunicará con Santiago de Compostela e pretende que continúe hacia Laracha e Culleredo. A outra exposición que poden ver ata o próximo día 19, ata este próximo xoves, é unha exposición onde se amosa a 19ª Mostra do Premio Internacional de Arte Gráfico Jesús Núñez, que está patrocinado pola Diputación da Coruña. Poden ver esta exposición na sala de exposición Xosé Neira Vilas, ao lado da Biblioteca Municipal de Cerceda. O de luns a venres poden velo polas tardes, de 3 a 8, de luns a venres de 3 a 8 polas tardes na Biblioteca Municipal de Cerceda. A Mancomunidade de Ordes e a Federación Galega de Salvamento organizan aquí en Cerceda un curso intensivo de socorrista na Semana Santa. O límite de prazas é de 20 e acadarán a certificación oficial recoñecida pola Xunta de Galicia e a inscripción no Rexistro Profesional de Socorristas. Para inscribirse hai que ter un mínimo de 18 anos, ter a ESO e pasar unhas probas previas que serán este próximo venres día 20 de marzo. O prezo para os empadroados en calquera concello da Mancomunidade é de 150 euros e os non empadroados 650 euros. O último día para inscribirse será mañán martes, día 17 de marzo. Pode inscribirse a través do teléfono 981 97 71 20 ou a través do correo electrónico fesga@gmail.com. O curso comenzaría o 27 de marzo. Informarlles tamén que poden acadar unhas axudas importantes, axudas líder para empresas ou emprendedores no rural. Está aberta xa a convocatoria destas axudas destinadas a apoiar investimentos de empresas e persoas emprendedoras no rural. Se se ten unha idea ou queren modernizar un negocio, poden acudir a estas axudas para maquinaria nova, inmobles, digitalización, transformación agroalimentaria ou forestal, etc. En este caso, a cuantía das axudas pode chegar ata os 120.000 euros por un proxecto productivo e ata 18.000 euros para novas persoas autónomas ou o bono activa rural. Se queren solicitalas, teñen que facelo a través da sede electrónica, en este caso da Xunta de Galicia. O prazo remata o día 6 de abril. E se teñen algunha dúbida tamén poden chamar ao teléfono do Concello 981 68 50 01 e poñéndolle en contacto coa Oficina de Promoción e Emprego de Cerceda que dirixe Belén Viqueira. Resultados deportivos dos nosos equipos nesta fin de semana. Nos imos cos partidos de fútbol na primeira categoría Galicia. O Queixas
truxo un punto de Camariñas. Camariñas 1, Queixas 1. O partido xogado onte pola tarde tivo certa polémica. Camariñas 1, Queixas 1. O Queixas adiantábase no marcador por medio de Gonzalo na segunda mitade, o Camariñas empataba, pero Queixas ao final rematou con 2 xogadores menos, expulsado un no minuto 55 e outro no minuto 80, motivo que o Camariñas con superioridade conseguira empatear o encontro e o Queixas fixo o posible por manter polo menos ese punto, insistimos, nun partido polémico. Un punto máis para o Queixas que sigue sumando e que en este caso se sitúa cómodamente na mitade da clasificación, xa lonxe dos postos de descenso nunha categoría na que volvía este ano. Na terceira categoría, Galicia, o Atlético Cercedense perdeu en Visantoña unha posibilidade que tiña de achegarse aos postos de arriba para o ascenso. Visantoña 3, Atlético Cercedense 1. O descanso se chegaba con empate a un tanto, o gol do Atlético Cercedense acadado por Souto. Ao final, pois non pudo ser e o Visantoña conseguía pois os 3 puntos e sumar, era o líder da categoría e manterse como líder. O Atlético Cercedense se mantén como terceiro clasificado. Pola súa parte, o Rodís perdía na casa contra o Bergantiños B, Rodís 0, Bergantiños B 3. E o San Martiño empataba a 2 tantos na casa. San Martiño 2, Bizoño B 2. Tivo que remontar a San Martiño, ganaba no descanso 0-2 o Bizoño B, empataba na segunda mitad do San Martiño cos 2 tantos de Sergio. No fútbol femenino, o Atlético Cercedense empataba, segundo empate da temporada, donde non coñece a derrota. O Atlético Cercedense, líder en solitario da clasificación, empataba a 3 tantos co Sporting Meicende, tamén con certa polémica. No descanso, vencía o Sporting Meicende por 1-2, tivo que remontar o Atlético Cercedense femenino, el remontou, púxose por diante no marcador e ao final empataba o equipo de Meicende. Os 3 tantos do Atlético Cercedense acadados por Laura, insistimos, un Atlético Cercedense líder en solitario con 2 empates e ningunha derrota e o resto todo victorias. O fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles perdían en Paiosaco sábado, Paiosaco 2, Atlético Cercedense xuvenil 0. Os cadetes, líderes intratables, goleaban claramente na xornada de onte o 11 Caballeros B. Atlético Cercedense cadete 14, 11 Caballeros B 0. Os infantís descansaban, non tiñan xornada, e os alevíns, o equipo alevín A, empataba na casa, que xa xogou o pasado xoves, Atlético Cercedense alevín A 1, Sporting Cambre B 1. E o equipo B alevín perdía na casa na xornada do sábado. Atlético Cercedense alevín B 0, Sada D 6 era o resultado. Os benxamíns, o equipo A gañaba. Atlético Cercedense Benxamín A 3, Paiosaco 1. E o equipo B perdía na casa, Atlético Cercedense Benxamín B 1, Visantoña 10 era o resultado. E os prebenxamíns perdían a casa contra a Unión Campestre. Atlético Cercedense Prebenxamín 0, Unión Campestre 3. No fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, San Martiño 0, Sporting Map 0. Empate do San Martiño, que tamén continúa líder destacado, cedía un empate, non coñece a derrota tampouco, empataba esta fin de semana. E o Cerceda tamén empataba de veteranos, a Capela 2, Cerceda de veteranos 2. Tivo que remontar o Cerceda cos tantos de Liñares e de Alaín. E na segunda B de veteranos, o Rodís gañaba, outra vitoria, 3 consecutivas, Mercurio 0, Rodís 1, co tanto de Adrián, que sumaba 3 puntos para os veteranos do Rodís. Mañá martes mantemos a influencia anticiclónica, con alta expresión retirándose progresivamente cara ao leste. Mañá teremos unha xornada de tempo seco, soleado e algunha néboa matinais. E as temperaturas van a experimentar lixeiros ascensos ou incluso importantes a mitade do día, onde poden chegar ata os 20 grados. Habrá zonas de Galicia que superen os 23, 24, e aquí na nosa zona rondaremos os 19, 20 grados a mitade do día. En canto os ventos van a soprar do suroeste frouxos en xeral.
Pois co tempo rematamos o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris e na redacción, quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.